aplauso para eles. Dirixe a rondalla Juan Costas Álvarez, o capitán da rondalla ou a capitana neste caso é Sonia Piñeiro Alonso e o capitán de abandeirados e abandeiradas Martín Estévez Teijido. Os abandeirados proceden a saudar o alcalde do municipio e as autoridades presentes no palco. Despídese o director do alcalde Paco Correia, tamén a capitana pasa a despedirse do alcalde, así como do resto dos membros do goberno do presidente.